Bueno, pois tócame presentar a María. María Ramos é compañeira da DAC, é galega. Comezou a súa carreira profesional como diseñadora gráfica editorial aló polo 2005. Traballando con tipografía, descubriu un mundo que quería explorar dun xeito moito máis cercano e tomou ese bo camiño graduándose no mestrado de deseño de tipografías da Universidade de Reading. Desde entón, deseña tipografías para outros diseñadores como a Tipo ou Jordi Embodás. No 2016 creou xunto a Noel Pretorius o seu propio selo tipográfico, NameType, co que lanzaron a tipografía Kinetic, recoñecida polo Type Directors Club de Nova York e tamén pola Bienal Iberoamericana de Deseño. Hoxe falarános da tipografía contemporánea a través dos seus proxectos máis comerciais, dos procesos de creación e das peculiaridades que definen un pouco o diseño de tipografías. Algo que me gustaría resaltar do seu traballo é a rigurosidade e a atención que presta aos detalles. Sen máis, deixo-vos con María. Grazas, Irene. Escoitaseme ben? Sí. Son muller, emprendedora, deseñadora de tipografías en Galicia. E se mencionamos todos estes elementos ou todos estes ingredientes por separado, parece que son obviedades e que non din moito. Pero se os xuntamos todos, ás veces fanme sentir un pouco unha especie fora do seu espazo xeográfico habitual. Moita xente me pregunta como alguén como a min chegou a dedicarse a unha profesión como esta. Como non teño unha pregunta moi clara, o que vou facer é presentar unha serie de feitos e vos mesmos podedes sacar as conclusións. Son a terceira de 4 irmás. Nacín en Santa Comba, unha vila do interior da provincia, non moi lonxe de aquí. Son filla de Cecilia e Manuel, emprendedores no rural que montaron unha sastrería e a convertiron na súa forma de vida durante case 40 anos. Pertenzo á 7ª promoción de publicidade da Universidade de Vigo. Seguro que, como a moitos de vós, cando empecé os meus estudios non tiña moi claro o que quería facer. Foi aí onde descubrín un interese especial polo campo do deseño. Despois de varios traballos en condicións precarias, acabei formando parte do equipo de deseño de Edicións Volanda. Alí pode decirse que me curtín como profesional, e non só como deseñadora, senón tamén en moitas outras facetas que forman parte do día a día dun profesional, como é o traballo en equipo ou a xestión de proxectos. Foi alí tamén onde descubrí un interés aínda máis especial polo deseño editorial e, en particular, pola tipografía. Foi alí, tamén, dentro deste edificio, onde creei os meus primeiros experimentos tipográficos e empecé a buscar información e a ler sobre esta especialidade. O caso é que o tempo que podía dedicarlle ou a información que atopaba non parecía suficiente. Así que empecé a buscar formación especializada. Como aquí en Galicia non había nada, busquei fora. Utilicei as miñas vacacións no estudio para marchar ás montañas eslovenas e durante unha semana compartín espazo con xente que viña de distintas partes de Europa e que compartían un interese común, a tipografía. Digamos que un pouco pois ese entusiasmo que sempre xenera algo novo e o fin dun ciclo dentro do meu posto de traballo na editorial fixo que me decidira. Fixen as maletas, deixei o traballo e marchei para Inglaterra. Sei que este edificio, así desde fora, non é moi impresionante. A miña sensación foi a mesma cando cheguei aquí, porque escoitara maravillas deste espazo. Cando un entra, a cousa cambia un pouco. E cando un se involucra no curso de especialización de tipografía que sucede na Universidade de Reading, a cousa aínda medra máis. Non só polo acceso a distintas instalacións e a historia da tipografía ou arquivos e documentación histórica de moi difícil acceso, senón tamén por poder aprender de grandes especialistas,
e algúns dos mellores profesionais nesta profesión. Pero, sen dúbida, unha das razóns ou unha das cousas que fan este proceso ou este curso máis especial é a xente coa que compartes esta formación. Xente que neste caso viña de distintas partes do mundo, con experiencias, historias e culturas moi diferentes, pero que compartían as mesmas ganas de aprender. E foi aquí, en Reading, onde coñecín a este rapaz. Noel era un deseñador de orixe sudafricana que vivía en Suecia. E hoxe, o 50% dun proxecto común, unha marca propia de deseño de tipografías. NMtype. E o ideal sería que hoxe Noel estivese aquí, entre os dous, podésemos presentar este proxecto, porque non parece todo xusto que só o 50% ou a metade explique un pouco estes proxectos. Así que, de alguna maneira, pensei que debería estar igualmente presente, do mesmo xeito, presentarvos unha das dinámicas que forma parte do meu día a día e de moitos profesionais hoxe en día. I'm doing a talk at the beginning of the month here in Santiago, and I want to tell people what is NMtype, and I thought it would be better if you can explain it to them. So if you can tell me more or less, like, what is NMtype? What is NMtype for us, for you? NMtype it's a collaborative type foundry between you and me. We're driven by ideas and also sort of the thirst for knowledge. Like, we want to do something new. For us, I mean, it feels like, or for myself, we're not interested in creating, large type families that are interpolated. We're looking to create new designs that have meaning and actually do something new within the typographic world. And we both have a background and a shared knowledge that complement each other really well. And I think it's just a friendship that grew into a working partnership. Bueno, Noel é un dos nosos acompañantes habituais, 16, xa sabedes, a conciliación familiar. O caso é que quería contarvos un pouco, ou desvelar un pouco ese misterio que envolve sempre a este sector, a tipografía. E para eso, o mellor sempre, o que un mellor coñece son os proxectos propios. Así que un pouco a través dos proxectos que desenvolvemos en NMtype vou intentar contar un pouco o proceso dentro do deseño da tipografía e os distintos tipos de proxectos que se poden desenvolver. Empezamos un pouco, polas tipografías propias. As tipografías propias son tipografías que se distribúen de maneira digital e a un público xeral. A tipografía inaugural de NMtype, o que foi un pouco motivo de creación desta marca, foi Kinetic. Kinetic estaba inspirado na arte do escultor americano Alexander Calder. E o que queríamos era transmitir un pouco ou utilizar a forma que Calder tiña de entender a arte e de interpretar as formas, a xeometría. E cando falamos de deseño, creo que as liñas laranxas non se ven moi ben, pero cando falamos de deseño de tipografía temos que ter en conta distintos factores. Falamos en primeiro lugar das proporcións. Das proporcións en referencia ás dimensións dos ascendentes e os descendentes, do corpo principal dos caracteres, pero falamos tamén de ritmos, dos anchos dos caracteres e de como o set de caracteres se complementa e consigue crear un conxunto coherente. E, por suposto, falamos de proporcións tamén a nivel interno, como dentro de cada carácter os espazos positivos e negativos, os trazos e as contraformas funcionan, e como esa receita se aplica a todo o set de caracteres e a tipografía para que funcione. Falamos, por suposto, tamén das formas específicas que adquiren os trazos e de como un pouco se definen esas características para interpretar
estos rasgos e saber transmitilos ou transferilos ás distintas formas dos caracteres. Neste caso, o que buscábamos era xogar coa xeometría, pero dunha maneira máis orgánica. Se vos fixades, creo que se aprecia, o círculo non é un círculo perfecto. Eso era algo que utilizaba moito Calder, que era xogar coa xeometría, pero non dunha maneira matemática. E falamos de outro elemento que moitas veces parece que non se lle dá a importancia suficiente e que permite, en certa medida, diferenciar unha tipografía amateur de unha profesional, que é a composición. E cando falamos de composición, falamos dos espazos entre caracteres e tamén dos espacios que se xeneran internamente no deseño de cada un dos caracteres. E, por suposto, é sempre moi agradecido por ver as letras moi grandes, apreciar a destreza dun deseñador cos vectores, pero en realidade onde se aprecia digamos que a estética ou a funcionalidade dunha tipografía é en contexto, en texto. É aquí onde podemos apreciar a textura, a cor, e cando falamos de cor non falamos de tonalidades, falamos de luz e oscuridade. E cando falamos de textura non falamos de algo que podemos tocar, senón de un pouco de a cor ou a mancha que xenera este texto. E, por suposto, unha tipografía normalmente sempre forma parte dun conxunto maior, dunha familia tipográfica. Cada un dos pesos, cada un dos estilos que forman parte dunha familia tipográfica ten as súas características específicas. E dentro do deseño hai que telas en conta para que todo funcione en conxunto, pero tamén funcionen de maneira individual. E cando un remata o deseño dunha tipografía, o proxecto non remata aí. O deseño dunha tipografía é un proxecto laborioso e moi longo, pero cando un remata este proxecto ten que ser capaz de empaquetalo e transmitir ao usuario ou ao posible comprador o que se quere conseguir con esa tipografía, para que está pensada, un pouco o pensamento detrás do deseño. No noso caso, tiñamos un hándicap engadido, era que era o primeiro proxecto profesional que facíamos e ninguén nos coñecía. Así que decidimos facer este paquete un pouco máis amplio do que soe ser convencional. Ademais do espécimen tipográfico e a página web onde se podía probar a tipografía, decidimos facer unha aplicación de notas, unha aplicación moi sinxela que se podía descargar de maneira gratuita para que os usuarios puidesen utilizar esta tipografía nos seus dispositivos móviles. E para poñer un pouco o lazo a todo este paquete, decidimos facer tamén unha pequena curta documental na que explicábamos o proceso de creación da tipografía e as características que definían este deseño. Non a vou a poñer agora para non perder moito tempo, pero bueno, está disponible online e se tedes curiosidade podedes entrar na página web. Entramos nunha segunda categoría de tipografías que se poden desenvolver dentro deste sector, que son as tipografías a medida ou tipografías corporativas. A verdade é que tivemos bastante sorte con Kinetic porque conseguimos captar a atención de publicacións especializadas. Estamos seguros de que ese foi un dos motivos para que a axencia neoyorquina Opperman Wise se pusese en contacto con nós, porque estaban a desenvolver unha nova campaña para Jagermeister e as tipografías que estaban utilizando non acababan de funcionar todo o ben que querían. Así que nos puxemos a traballar con eles. Un deseño dunha tipografía empeza sempre con un brief. Un brief que neste caso viña dado da axencia, pero cando un se pon a desenvolver unha tipografía sempre que ten que ir un pouco máis alá, para, digamos, establecer uns fundamentos realmente sólidos para o deseño e crear algo singular. Se pensamos na Bauhaus, ao final o que intentamos é buscar como máis recursos e pensar en movementos ou artistas que a precederon e que a sucederon e que seguían un pouco os mesmos principios de caracteres moi en forma de bloque. No caso, por exemplo, dos deseñadores Schicol e Cassandre, que utilizaban xa estas composicións dinámicas e xeométricas.
E cando xa está definido máis ou menos o estilo e a liña que se quere seguir, empeza o proceso de debuxo a man. E aquí onde se decide un pouco os acertos e os descartes e onde se proban as distintas fórmulas posibles para o deseño da tipografía. Isto, aínda que pareza algo de fai 20 anos, en realidade axuda moito, porque o que un pode conseguir ou a conexión directa que existe un pouco entre as ideas e a túa man non é a mesma que a que tes que, digamos, procesar para digitalizar unha forma. E no caso de Meister, as proporcións, queríamos pois eso, que os caracteres tivesen pois que desen un pouco sensación de bloque e que se achegasen, que non fosen moi condensados, que se achegasen máis a proporción dun cadrado que dun rectángulo. As formas, era evidente que tiña que xogar coa xeometría, pero cando falamos de xeometría en tipografía, sempre falamos dunha xeometría perceptiva e de axustes ópticos, non falamos dunha xeometría matemática. En canto á composición, neste caso, pois tiñamos algunhas pistas, porque as gráficas que estaban a desenvolver na esencia xa nos decían un pouco como esta tipografía iba a ser utilizada. O que facían era utilizar a tipografía ou os textos na composición rotados con diagonais de 45 grados. Así que decidimos utilizar ese rasgo na nosa tipografía. O que conseguimos deste xeito, incluindo diagonais que utilizaban esos 45 grados ou os remates dos trazos tamén en 45 grados, era otorgarlle de alguna maneira unha certa estabilidade ou solidez cando o texto se rotaba. Esta familia tipográfica, que originalmente naceu como unha tipografía display, só para uso en tamaños grandes e son maiúsculas, medrou nunha familia tipográfica básica que ten bold e regular e que agora a marca utiliza pois, na súa comunicación. Unha das cousas positivas de traballar cunha marca como esta e que traballa pois, a nivel global é que ao final podes ver o teu traballo implementado en distintos formatos e soportes en distintas linguas e ao final realmente podes comprobar se o teu produto é bo ou se o teu produto funciona. Podemos velo en campañas impresas, no propio packaging da botella en edicións especiais, fixeron unha creo que tamén para o mundial cos distintos países, na súa página web en distintas linguas, e tamén en outros soportes que non son tan convencionais, como poden ser as pantallas digitais na rúa ou anuncios audiovisuais. Entramos agora nunha última categoría de proxectos tipográficos. Ao final, parece que un proxecto leva a outro. É moi certo que ao final a mellor carta de presentación sempre é o teu traballo. A través deste proxecto de Jägermeister, puxéronse en contacto con nós os organizadores de Design Indaba. Design Indaba é un festival que se celebra en Sudáfrica, en Cidade do Cabo, todos os anos. O caso é que a invitación non era só para presentar o noso traballo. Ofrecéronos unha plataforma para crear algo en conxunto, unha colaboración. Un pouco o interés que temos tanto Noel como a min na arte en particular fixo que propuséramos un proxecto que estivese novamente inspirado na arte, pero neste caso noutro tipo de arte, na danza contemporánea. Desde Design Indaba propuseron o nome de Andile Belen. Andile Belen é un coreógrafo e bailarín sudafricano e empezamos a colaboración. Neste caso, a oficina virtual medrou e durante varios meses estivemos traballando entre Cidade do Cabo, Estocolmo e Santiago. Como todos os procesos creativos, o deseño de tipografías non é diferente. Durante o desenvolvemento deste proxecto e mentres estábamos pensando un pouco como interpretar esos movimentos do bailarín nunha tipografía, atopamos o nome deste home. Rudolf Laban era un coreógrafo e bailarín húngaro que estaba interesado no movimento dos bailaríns e un pouco en analizalo. Nunha das súas teorías diferenciaba entre dous tipos de movimento: o movimento directo e o movimento indirecto, con características contrapostas en función de tres eixes principais, que eran o espazo, o tempo e o peso. Parecía que tiñamos a nosa fórmula un pouco para interpretar
eses caracteres. Así que pedimos a Andile que interpretase os caracteres con dous tipos de movimento. Un movimento directo, que fose máis rígido, rápido e con sensación de pesadez, e un movimento indirecto, cun movimento máis flexible, lento, e que dese unha sensación de liseireza. Con esta documentación, este material que tiñamos, o que fixemos foi trazar o movimento do seu corpo e reinterpretar as proporcións, porque ao final a tipografía tiña que funcionar en conxunto. Así que definimos dous extremos. Interpretamos o movimento directo con liñas grosas e rectas e o movimento indirecto con liñas máis curvas e liseiras. Tiñamos dous eixos da teoría de Laban e parecía evidente que esta tipografía tiña que ser unha fonte variable. Así que creamos 4 extremos: o directo black, o directo thin, indirecto black e indirecto thin. E con eso definíamos o noso espacio de traballo. Aquí entraba o terceiro eixe, o tempo. Para os que non sabedes moi ben o que é isto dunha fonte variable é un novo formato de tipografía que permite, digamos, que definir, a partir un pouco do espazo de traballo que define o deseñador, o usuario pode escoller entre múltiples opcións no que poderíamos chamar unha familia tipográfica dinámica. Unha fonte variable o que permite, unha das vantaxes das fontes variables é que se pode ter unha paleta tipográfica moi ampla sen, ao final, comer moito espacio nunha página web, por exemplo. Como vedes aquí, esta animación, que podería ser creada con un complexo morphing nunha aplicación de postproducción audiovisual, en realidade é unha tipografía con un sinxelo código CSS. A día de hoxe, as fontes variables están soportadas pola maioría de navegadores. E falamos un pouco dos tipos de proxectos que existen dentro do sector da tipografía, pero en realidade, ademais dos deseñadores, dentro da tipografía existen moitos outros perfís. E cando falamos do desenvolvemento dunha familia tipográfica, moitas veces non falamos dun só deseñador. Falamos de varios deseñadores, xente especializada en cousas como hinting, que o que fai é que as tipografías rendericen ben en distintos dispositivos, xente especializada en kerning, a xente que distribúe as fontes, a xente que escribe os textos para comunicar un pouco o lanzamento dunha fonte, moitísima xente traballando detrás de proxectos complexos. E non podemos obviar tampouco, ao final, o traballo de divulgación que se fai desde as escolas, a xente que forma a futuros profesionais. E, por suposto, tamén a investigación que nos permite seguir avanzando e aprender de xente que nos precedeu. Aquí pusemos unha lista pequena das universidades ou escolas que a día de hoxe, ou as máis coñecidas, que ofrecen cursos de posgrado especializados en deseño de tipografías. E, por suposto, mencionar tamén as publicacións especializadas en tipografía, que axudan a compartir esos documentos ou esa historia que moitas veces é invisible, pero tamén sirven de plataforma para o debate e para facer novas propostas. E agora con esta parte non quero que alguén do público se asuste, porque sei que hai xente da Escola de Ourense e da de Coruña tamén, que se escoitaron algo desto este mesmo ano noutras charlas. Como non me gusta repetirme, o que fixen esta vez é simplificalo todo moito máis e presentalo dunha maneira máis gráfica. Nunca está de máis repasar un pouco. Falamos de distribución tipográfica porque a distribución tipográfica, ao final, é un pouco a conexión entre o creador e o usuario. Como chegan as tipografías a nós? Vamos a debusar un pouco o universo da distribución tipográfica. No centro da distribución tipográfica atopamos unha empresa histórica, Monotype. Nos últimos anos, Monotype seguiu unha estrategia de comprar outras plataformas de distribución de tipografía que, digamos, que xa
xa incluía dentro delas algunhas compañías tipográficas que, aínda que tiñan a súa propia plataforma de venta, formaban parte destas distribuidoras maiores para un pouco ampliar o mercado e chegar a máis número de usuarios. Isto é, só un exemplo, por suposto. Existían tamén deseñadores independentes ou pequenas compañías que de alguna maneira formaban parte destas plataformas. Digamos que o universo da distribución un pouco entrou a formar parte ou a englobarse dentro dunha única marca. Esta tendencia, desde principios deste século, fixo que surdiran novos colectivos que querían funcionar un pouco de maneira alternativa ou ofrecer ao usuario outras fórmulas de distribución. Atopamos, por exemplo, Village, que é xa de 2005 e que funciona en forma de cooperativa entre distintas compañías tipográficas, ou máis recentemente Type Network, nos Estados Unidos. Temos outras fórmulas de distribución, como pode ser FontStand, que é unha plataforma que funciona por aluguer de fontes. É certo que moitas veces un deseñador non necesita unha tipografía de por vida e, ao final, un proxecto nun mes, o que permite isto é facer reducir un pouco os prezos. Future Fonts, que é unha plataforma bastante nova, que funciona un pouco como un sistema de mecenazgo, e o que se fai é invertir ou apoiar a proxectos que están en desenvolvemento, e por un prezo bastante baixo podes conseguir unha tipografía que seguirá evolucionando e que ao final podes conseguir todas esas actualizacións con ese precio inicial. E, por suposto, o sector da tipografía non é alleo a outros sectores. Existen tamén a fórmula da suscripción, que por un prezo periódico podes ter acceso a un catálogo tipográfico de distintas fundicións ou compañías, como é o caso de Adobe, que xa entra un pouco dentro do pack das aplicacións a día de hoxe, porque creo que fai un par de anos tiñas acceso, pero non era un acceso gratuito, estaba un pouco máis capado. E, por suposto, existen tamén os deseñadores e as compañías que ven por principios ou porque o seu modelo de negocio funciona sen necesidade de entrar dentro de outras plataformas de distribución, van un pouco por libre. E así quedaría un pouco este universo da distribución tipográfica. Que pasou? Que fai apenas 2 meses sucedeu isto. A empresa HGGC mercou Monotype por 825 millóns de dólares. O que era o xigante da distribución tipográfica, de repente forma unha parte moi pequena de algo moito máis grande. Sabía que HGGC, cando saiu un pouco nas noticias, ou polo menos dentro do entorno da tipografía, sabía que era unha empresa estadounidense, de capital privado, de un gran inversor, ao final, pero non tiña demasiada información sobre esta empresa. Cando estaba preparando esta charla, intentei buscar un pouco máis de documentación para comentarvos, e cando entrei na página web, atopei isto, a página completa. Parece unha foto de stock, pero en realidade estes 3 homes son xente que traballa na compañía, e a verdade é que se me quitaron un pouco as ganas de seguir buscando. O que vai acontecer na distribución tipográfica nos próximos anos, verémolo co tempo. Pero falamos de distribución tipográfica, pero como se distribúe xeográficamente a creación tipográfica? Isto, en realidade, é algo moi difícil de facer. Este gráfico que vedes aquí é información moi sesgada. Os datos son collidos da página web que podedes consultar, typefoundriesarchive.com. E aquí, neste número, ou no tamaño deste círculo, non estamos falando de volume de negocio, nin estamos falando de deseñadores independentes, senón de compañías tipográficas. E, ao final, como a historia sempre depende de quen a conte, por suposto, esta é unha visión moi occidentalizada da creación tipográfica. Pero, sí que é certo que, ao final, países como Alemanha ou Estados Unidos son grandes potencias, e se lle pode chamar grandes neste sector da tipografía, onde digamos que hai máis formación, máis actividades, máis compañías que se adican a isto.
E se pensamos nunha tipografía, probablemente, pois pensemos nesto, nun set de caracteres, con números, signos de puntuación, algúns caracteres complementarios, ou quizáis nesto, nunha familia tipográfica, con distintos estilos. Pero, en realidade, a tipografía é moito máis. Isto tamén é tipografía. Existen cerca de 150 sistemas de escritura no mundo, codificados. E falo de sistemas de escritura porque non todos os sistemas de escritura utilizan o sistema alfabético. Por exemplo, o chino representa, a representación da súa escritura representa palabras ou conceptos, non representa sons. Isto tamén é tipografía. Por exemplo, o árabe e o hebreo escríbese de dereita a esquerda en vez de esquerda a dereita, só utilizan consonantes e marcas diacríticas. E, ao final, cando un deseña unha tipografía multiescritura, ten que ter en conta as necesidades, características, historias e convencións de cada un destes sistemas de escritura e conseguir que estes sistemas de escritura funcionen en conxunto, que ás veces é algo bastante complexo. Todo isto, falando dos 150 sistemas de escritura, sen contar os sistemas de escritura históricos que desapareceron ou outros minoritarios que aínda non forman parte do sistema internacional Unicode. Este proxecto, a verdade, que é moi interesante, que un pouco de maneira visual representa, creo que son 300 e pico sistemas de escritura que teñen catalogados, pero é un proxecto en curso e que sigue medrando. E ao final, xa estamos rematando, nun sector tan global como é a tipografía, que funciona quizáis de maneira máis global que outros sectores do deseño, é moi importante os encontros, os foros, as conferencias, que non son moi diferentes a esta na que estamos hoxe. Alí podese seguir aprendendo, compartir opinións e seguir avanzando. En este sector da tipografía tan global, ao final, se o pensamos, non é moi diferente a outros sectores. A tipografía tamén evoluciona, na tipografía tamén se avanza. E ás veces entristece escoitar a alguén que se cuestiona se é necesario crear novas tipografías ou un deseñador que di que con 3 tipografías ten suficiente para todos os seus proxectos. Acaso alguén se cuestiona se é necesario seguir deseñando coches? Gracias.